No segundo trimestre, no club de lectura, leemos este libro chamado La estrategia del parásito. Que está escrito por César Mallorquín. Anabel, contame sobre a trama principal do libro. Bueno, este é un estudante de 20 anos que vive nun piso e que un día lle chega unha carta explicándolle sucesos sobre un parásito que habita en internet que o que vai facendo é recopilar información das persoas e utilizalo pois as veces na súa contra. El ao longo do libro vai coñecendo a xente que lle vai axudando a topar quen é o causante, quen é o creador deste virus. No seu camiño vai facendo amigos, atopa o grupo co que traballaba o seu ex compañeiro e xuntos frenan. Mariña, cal é a túa opinión? Pois a min este tipo de libros pareceme moi interesante, xa que durante todo o tempo de lectura manténche con tensión por saber o que vai pasar despois. Pois moitos dos personaxes ao primeiro parecen insignificantes e que non van ter moito que ver, pero a medida que transcurre o libro, pois descubrimos caras ocultas deles e pois recomendo a todos.